Bueno, antes de comenzar, pídolle por favor aos amigos Cillou, Pepe Álvarez, Garrido, a Borja, a Javier e a Carlos que vos acheguedes aquí porque ides ter unha intervención en cada un dos casos, vale? Bueno, como o sol apreta e ademais mirade ese aspecto de desmemoria ao que nos teñen sometidos a veces leva hasta que teñamos este tipo de actos que son actos de recuperación de memoria xusto cargados de simbolismo negativo. Para empezar, o desprezo á toponimia, que significa poñer Villa García nunha valla de unha compañía que ten tan pouca sensibilidade para un dereito fundamental noso, o dereito lingüístico, como tamén polo feito de que o Concello decidira colocar ao panel aquí nun dos currunchos que, se ben está na entrada, precisamente non representa, ao meu xuicio, a dignidade que merecen as vítimas. Bueno, feito eso, a mí me corresponde aquí facer un pouco de presentador do acto, co que vou intentar facelo de maneira máis breve posible, pero sí facendo unha alusión fundamental ao que representa, en certo modo, este símbolo que hoxe nos trae aquí, que é o símbolo das vítimas. Ese dereito que as vítimas teñen é a verdade, a xusticia e a reparación. É dicir, algo que no ámbito galego asociamos a unha figura icónica que é a dos mártires, probablemente tirada daqueles álbumes de Castelao, de Galicia Mártir, propio Tila en Galicia, milicianos, pero que despois el consagra magníficamente no discurso da Alba de Gloria, cando nos lembra, xusto agora que estamos pegados a un cementerio, que nos moitos cementerios de Galicia repousan os derradeiros mártires da liberdade en número incontable. A miña imaginación viu en cada un deles, das mártires, dos mártires, tantos clamores de dignidade, de liberdade e, sobre todo, de xustiza, que é a expresión que ele utiliza. E iso é o que nos define de alguna maneira aos que estamos aquí. Ao final, en certo modo, recordando outro dos seus álbumes, que é aquel de non enterran cadáveres senón semente, a semente somos nós. E a semente tamén é os logros que se foron ganando a base digamos, de loita, a base de batallar. E semente é recordar que a memoria das vítimas e os seus direitos non as tumbaron as balas de Franco, nin o silencio programado de tantos anos que era e siga a ser, digamos, un acto de desmemoria. E frente a ela estamos a xente de base, pero en nós tamén está a garantía de que a causa das vítimas non vai jamais a desfallecer. E no ámbito galego timos ademais unha data simbólica que é o Día da Galicia Mártir, e que se, digamos, simboliza na data de fusilamento de Alexandre Bóveda, figura a que se lle asocia todas as vítimas mortais, as que sufriron aldraxe, persecución, en definitiva, todas esas vítimas que despois se levaron na memoria histórica. E en esa causa estamos unidos, todas e todos, e estamos además nunha batalla continuada. Por tanto, é dicir, todo o proceso que representou a conquista de Meirás para o patrimonio público donde sempre tivo que estar, máis a batalla que ainda hai que dar para conseguir que sea un referente simbólico de centro de memoria, ten que ver coas asociacións que desde cada un dos lugares estamos pulando por isto. E hoxe temos con nós, como demostración desa solidariedade que nos une, desa causa común na que participamos todos, a tres representantes que quero que interveñan agora a continuación. Por un lado está Xoan Carlos Chillón, de Cangas e de todo ese movimento do Morrazo, Pepe Álvarez, que é unha institución en Pontevedra, en todo Galicia, en términos de memoria, e Xoan Carlos Garrido, que ademais é un dos voceiros da Iniciativa Galega de Memoria. A eles pasolles agora a palabra.